As últimas eleccións depararon en Vilagarcía 9 concelleiros pro PSDG, 2 pro BNG e 1 pro Esquerda Unida. Un resultado que obrigou aos socialistas a necesitar o apoio de 2 concelleiros para poder gobernar. Tanto BNG como Esquerda Unida apoiaron a Alberto Varela e agardaban chegar a acordos coa formación socialista. Uns acordos que nunca chegaron, polo menos por parte de Esquerda Unida. A formación liderada por Juan Fajardo denuncia que os socialistas non mostraron ningún interese en negociar e que a partir de agora farán oposición. É a primeira vez na miña vida, e levo xa algún tempo na política, onde tivemos dúas xuntanzas. Nas dúas xuntanzas ningún levou nunha proposta salvo nós. É a primeira vez que me xunto con unha organización política, da igual cal sea, donde do outro lado non hai proposta. Dende Esquerda Unida denuncian que o pleno de organización xa debería de estar convocado e queren que Varela está agardando despois das eleccións xerais para anunciar os salarios. Non teño dúbidas que iso é o único atasco e parece que é o único que importa. A nós iso non nos importa, nos temos unha posición, pero nós, dende logo, gobernaríamos e despois xa negociaríamos as cousas. Primeiro está o povo e a ciudadanía e despois está os salarios, que evidentemente para traballar hai que cobrar, nadie pode traballar e non cobrar. De feito, dende a formación consideran que o goberno de Vilagarcía está parado e que teñen en marcha proxectos que xa deberían estar rematados. Con nada do que se prometeu facendo, si parece que o goberno está de vacacións, e iso non nos gusta. Hai un goberno, hai un alcalde, está decidido, está nomeado, teria que estar executando cousas que son necesarias. Así, a situación da praia é absolutamente lamentable, seguimos esperando os orzamentos, non hai xuntanzas previstas para o pexón que é tan necesario e van pasando os tempos e as oportunidades e este concello se queda a cola do conxunto da comarca. A formación de Fajardo advirte que fará unha oposición dende o diálogo, pero exixindo que se cumpran as necesidades dos vilagarciáns. Diálogo para sacar nosas propostas adiante. Hai cousas que este goberno e este concello necesitan, como é a atención aos maiores, a xente máis necesitada e infraestructuras sociais canto antes, un cambio de rumbo no modelo deportivo e un cambio de rumbo no urbanismo e nas ciclovías. Dende Esquerda Unida continuarán loitando para que os socialistas escoiten as peticións do seu programa, medidas como un pabillón en Fesdega, un centro de día ou unha residencia para maiores.